Un dos obxectos favoritos dos cacos son de sempre as xoias. Ademais de buscalas en vivendas, moitos deles van xa directamente ás xoierías, obxectivo principal dos cacos. E como acceden? Pois a través de todo tipo de métodos. Un dos máis famosos é o método do sumidoirazo, empregando un sumidoiro para romper abruptamente un escaparate. Foi o caso de Luís, xoieiro compostelán, que así nos contaba o episodio fatal que viviu. Cogió todo lo que pudo del escaparate y después lo que ha hecho es tumbar la vitrina, la tiró hacia adentro y se fue directamente a coger la caja registradora. En Vigo, numerosos cacos empregan o método do tirón de manta. Piden información sobre xoias que se atopan expostas sobre expositores de veludo e dun tirón cóllenas e lévanas. Outro modus operandi, moito máis tradicional, é vixiar o local previamente para saber cantos dependentes hai e a cantidade de clientela. Así roubou ata en 3 xoierías unha muller coruñesa. Esta formaba parte de todo un grupo organizado que se dedicaban a sementar a confusión nos dependentes para poder roubarlle os mostrarios que tiñan á vista. O que está claro é que as xoierías están dende hai xa uns anos no punto de mira dos ladróns. Que medidas de seguridade están poñendo en marcha os profesionais do sector para evitar estas constantes subtraccións? Pois imos preguntarllo directamente a un solleiro, Belén Vara. Pois unha das medidas que está implementando Antonio Penín na súa xollería é esta. Estades vendo unha típica manta con cadeas de ouro, pero se vos fixades ben daredes vos conta de que falta moitas cadeas de ouro. E isto non é casualidade, é que non, Antonio? Que tal? Bo día. Bo día. Non é casualidade. Antes as mantas estaban máis cheas, pero por medidas de seguridade, ahora temos pois a mitad ou menos da mercancía que tiñamos antes. Por temas de que xa nos pasou unha vez que nos roubaron a manta dun tirón e leváronse pois en aquel momento unha cantidad que pagou o seguro de 30.000 euros. Pero, claro, ahora serían 60.000, co cual os seguros non poden soportar esos gastos, entonces temos as mantas a mitad do costo que podía ser antes, non? Porque canto subiu o gramo de ouro dun ano aquí? O gramo de ouro fai un ano estaba en 65 euros gramo e agora está en 114, 115 e chegou a estar a 140. E isto fai que os amigos do alleo lle sexa aínda máis atractivo vir roubar unha xoería. Vemos outra medida que tendes aquí de seguridade, que ter os mostradores moi valeiros, non, Antonio? Sí, temos a mitad da mercancía que tiñamos antes no mostrador e se necesitamos algo máis para mostrar, pois vamos á caixa, pero hai que esperar 10 minutos para poder abrila e poder mostrar o resto da mercancía. Eso é por un tema de seguridade contra atracos, que é un tema máis complicado que o roubo, porque roubaríanche todo. Entonces, a apertura retardada está para protegernos deso, que nos daría tempo que se non estamos nun atraco a que veña a policía. Pero tamén temos as aperturas da porta de aquí. Sí, que este botonciño que temos aquí, verdade? Este botón que temos aquí, que é para entrar os clientes ou salir os clientes. E despois temos este outro botón que é os de atraco, que conectaría con a central de alarmas e darían o aviso á policía. Moi ben, e ademais de todo iso, temos cámaras de videovigilancia dentro e fora. Dentro e fora da xollería. Porque, obviamente, como está tan subido pois ese precio do ouro, temos medo, non, Antonio? Home, claro, temos medo de que poda pasar algo, pero, bueno, máis medo é a vida de un, non? Que o material, non? E ademais ti xa sufristes algún que outro atraco, entón xa sabes ben na túa pel que é o que se sinte. Sí, máis ben un roubo, non atraco. Por un tirón non hubo armas por medio, pero, bueno, sí, medo sempre hai. Moitísimas gracias por atendernos, Antonio. Compañeiros, estes son algunhas das medidas que está implementando Antonio Penín aquí, na súa xoería.